Eu pregúntolle por Altri e vostede respóndeme Bildu. Eu pregúntolle por que quere poñer unha bomba ambiental no corazón deste país e vostede respóndeme Esquerra Republicana de Cataluña. Rueda ou escapista? E saben cal é a primeira gran mentira? E que isto era unha fábrica de fibras textiles, o que é unha macrocelulosa contaminante, coa que vostedes están poñendo en risco o medio de vida de miles de persoas neste país, que lle dixeron alto e claro o pasado domingo. Abrace menos as multinacionais e abrace un pouco máis as pemes e os autónomos e autónomas deste país. Señor Rueda, de verdade, é bochornoso o seu papel como comercial de Altri. Por favor, rectifique. Non lle pido xa que escoite o BNG, porque sabemos cal é a súa soberbia. Pero polo menos teña un pouquiño de humildade e escoite o que lle dixeron miles de persoas neste país.